Imos coa información deportiva. O Concello de Boiro acolle unha nova edición do Campus Obradoiro Xealse Baloncesto. Desenvolverase entre o 27 de xuño e o 2 de xullo e volverá a contar coa foro e cos horarios anteriores á pandemia. A nova edición do Campus Obradoiro Xealse volve un ano máis ao Concello de Boiro. Logo da celebración con restriccións do pasado ano, recupérase a totalidade do aforo de participantes e todas as actividades que se villan desenvolvendo. A novena edición celebrarase entre o 27 de xuño e o 2 de xullo para mozos de entre 6 e 18 anos. Que volvemos a ter horario de mañán e horario de tarde. Co cal, os rapaces, dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde, estarán facendo diversas actividades, non só baloncesto, logo pararase para comida e pola tarde, de 6 a 7:45, proseguiremos ca segunda parte das actividades diarias. E usaremos os pabillóns tanto da Cachada como de Barraña, Playa Xardín e o Santa Valla. Máis ou menos estaremos nun aforo de en torno a 110 inscritos, que inclúe o campus, pois ademais de toda esta semana de actividades, cada inscrito recibirá unha equipación reversible de camiseta máis pantalón de xogo, un cubre do campus e a tradicional xa mochila do campus. Ademais, cada rapaz contará cun balón oficial do Obradoiro, non só para facer as actividades, sino que é parte dos agasallos que van implícitos nesta inscripción. Como cada ano, o campus celébrase coa colaboración do Club Local Santa Valla, principal referente do deporte base da canastra en Boiro. Vou solo agradecer ao Concello de Boiro e a Xealse polo apoio que dan e pola aposta que fan polo deporte base do Concello, neste caso pois o baloncesto. Agradecer ao Obradoiro e á Fundación Heracles por contar e confiar un ano máis en Boiro para realizar o campus. E estamos seguros de que esta novena edición vai ser un éxito igual que foron as 8 anteriores. Xealse, un dos principais patrocinadores do deporte base en Boiro, volve a formar parte un ano máis do campus de baloncesto organizado polo Obradoiro. É un privilexo contar outra vez, 9 anos xa, con un campus organizado por un club da ACB. Que moitas veces nos esquecemos de que realmente o Obradoiro está aí na élite. Un ano nos costa máis, outros anos nos costa menos, pero nos mantemos aí. E que o Obradoiro teña ben organizar un campus de verán para as categorías bases en Boiro, é moi de agradecer. Estou segura de que vai ser un éxito, porque as outras edicións o foron, e este vai a ser aínda máis importante e máis grande. E para Xealse, a través do noso proxecto de RSC UIC, impulsar a práctica de deporte entre os máis cativos e foi sempre, segue sendo, unha das accións máis importantes. Creemos que o deporte non é só diversión, que tamén, senón que é enseñar a vivir dunha forma sa e, sobre todo, tamén enseñar a compartir, a traballar en equipo. A concelleira de Deportes de Boiro, Dores Torrado, destacou a colaboración entre diferentes entidades para promover o deporte base, á vez que tamén se favorece a conciliación familiar. Esa semana, entre que a remata, mira como Marga tamén lle dá a cabeza, que sabe perfectamente como nai, que é unha semana así na que rematas as actividades escolares, na que aínda non comeza pois outro tipo de actividades, e esa semana aí pois tamén unha semana moi importante que axuda pois tamén as familias e a conciliación familiar no noso concello en algo tan importante como é a través do deporte. En particular, no noso concello, pois o deporte do baloncesto leva moitos anos facendo un traballo excepcional no noso concello. Coñecedor da importancia de participar en campus polos valores que se transmiten neles, o xogador do Obradoiro Fernando Zurbiguén invitou a todos os rapaces a participar. En mi experiencia personal, he participado de casi 10 o 12 campus en distintas regiones de América Latina. Y me parece muy importante algo que recalcaron los dos, esto de unir a toda la comunidad gallega, incluso invitar, esto de incorporar el básquet y el sentimiento por el deporte, que haya privados y públicos que se comprometan con eso, mucho más allá de si al final son deportistas profesionales o no,
el hecho de tener la experiencia de volver a compartir y sobre todo que todavía tenemos esa secuela que nos dejó el COVID de manifestarnos humanamente, esto de compartir. Para mí creo que es un paso muy importante. Todos los interesados pueden inscribirse dende hoxe a través da web obradoirocap.com ou nas oficinas do club a partir do luns. Os organizadores agardan que sexa un éxito e as 110 prazas disponibles se cubran nunha semana.